Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información hoxe nesta xornada de mércores, día 7 do mes de maio. Imos ca radio e na televisión de Cerceda a falarlles de novas municipais. Hoxe, en concreto, falaremoslles de que o vindeiro luns a Xunta de Galicia vai a entregar no Colexio da Silva o primeiro premio para toda Galicia sobre as letras galegas. Deso falaremos como da festa da terceira idade do 17 de maio. Son casi xa 600 as persoas anotadas. Falaremos da segunda festa dos veciños polo rural, que xa será este sábado, e que tamén 50 rapaces, ao final un autocar, irá ao partido de Liga ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona mañán xoves. Falaremos tamén da Poseidon Race, da carreira de obstáculos que será o 31 de maio, dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que organiza o Concello para a próxima semana. E lembraremos tamén a homenaxe ao cura don Albino Verdía, a renovación do DNI e do pasaporte, que vai a ser o 21 de maio aquí en Cerceda. E tamén falaremosles hoxe nos deportes do Queixas, que como xa saben, e así vimos insistindo, ascendeu brillantemente de categoría a primeira Galicia. Retomou unha categoría na que xa estivera 2 ascensos consecutivos e agora todo queda pendente esta fin de semana de si queda campeón de Liga ou non. En calcara caso, o traballo xa está feito e os imos a escoitar a protagonistas do Queixas cos que falamos esta mañá. Por último, o tempo, pois para mañán vai haber un pequeno cambio, vai entrar algo de nubes motivado porque estamos aloxándonos do anticiclón. Como decíamos ao principio do informativo, este próximo luns a Xunta entrega no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio de toda Galicia sobre as letras galegas. Será a Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura, da Consellería de Educación, outorgou o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral que son as homenaxeadas este ano no Día das Letras Galegas, que será o próximo sábado 17 de maio. Este luns que ven, pois ás 12:30 terá lugar un acto no que se lle entrega por parte da Xunta un diploma e un cheque aos alumnos do Colexio da Silva que ganaron o concurso coa elaboración dunha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guía e sirve de observación dos cartéis e fomenta a labor de investigación dos alumnos sobre as homenaxeadas. Neste certamen puderon participar todos os centros docentes de ensino público non universitario de toda Galicia e, en este caso, a convocatoria estableceu dúas categorías, unha para centros de educación infantil e primaria e outra para os centros de secundaria e bacharelato. Decir que declararon gañador do concurso na categoría de infantil e primaria a exposición As cantareiras e a poesía popular oral elaborada polo Colexio Celso Emilio Ferreiro de a Silva, aquí no noso concello, e que vai a recibir un premio en metálico de 2.000 euros. Na categoría B, o premio foi para un colexio de Vigo. O profesorado que participou de xeito activo na elaboración das exposicións gañadoras van a recibir tamén unha certificación de primeiro premio de innovación educativa. Por tanto, o luns, premio para o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Mais temas, agora falamos da festa social da terceira idade. Será o Día das Letras Galegas, o sábado 17 de maio. A festa da terceira idade de Cerceda, que será o 17 de maio, que coincide co Día das Letras Galegas, volverá a ser na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. Sigue aberto o plazo para anotarse, ata que remate esta semana, está aberto o plazo para anotarse, insistimos, na festa da terceira idade. Actualmente son prácticamente xa 600 as persoas inscritas. Poden facelo por teléfono no 981 68 60 68 polas mañáns ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Unha cita, insistimos, para todos os maiores do noso Concello e que terán unha xornada xunta de socialización, de conversas,
de bo ambiente e de un gran xantar que seguro que deixará satisfeitos a todos. Tamén haberá sorpresas, música e algún agasallo. Máis temas, falamos da segunda festa Veciños polo Rural. Este sábado, no Pabellón da Silva, a partir das 2 da tarde, se celebra a segunda edición da Festa dos Veciños polo Rural, donde pretenden facer unha gran festa, un gran xantar con música. Como decimos, a súa intención, a da asociación, é a de pasar un día de conversas, de risas e de baile entre toda a veciñanza que ali se congregue. En canto ao menú, pois será a base de empanada, paella, afartar, postre e café. Os precios para os socios son de 12 euros, para os non socios 18 euros e a rapazada de 5 a 10 anos, en este caso será de 5 euros e os menores de 5 anos será gratis. Pola tarde, na sobremesa, tamén haberá música ca vocalista Meri. Poden reservar os tickets, mañán sería o último día para poder facelo, con calquera membro da xunta directiva, ou poden tamén chamar o teléfono 686 31 19 483 686 31 94 83. Ese é o teléfono que poden chamar, ademais de con calquera membro da directiva da Asociación Veciños polo Rural, que organizan este sábado a segunda festa a partir das 2 da tarde na Polideportiva Municipal da Silva. Mais temas, 50 rapaces, un autocar, irán ao partido de Liga ACB de baloncesto mañán xoves entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Este xoves, mañán día 8 de maio, ás 8:30 no Coliseum da Coruña, con saída ás 7 da tarde de Cerceda, 50 rapaces acompañados polos concelleiros Óscar Gaulán e Suso Rama, irán a ver o partido de Liga ACB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona. O encontro é importante para os coruñeses na súa loita por manter a categoría. Para calquera consulta poden chamar o teléfono 981 68 50 01. Agora falámoslles da proba de obstáculos Poseidon Race, que será o día 31 de maio. O próximo 31 de maio deste mes de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race, carreira de obstáculo máis destacada xa do panorama nacional. Dende que abriu a inscripción, que foi en novembro, xa teñen máis de casi que 1000 persoas anotadas. En este caso hai categorías na que xa están esgotadas as plazas, como é a categoría starter. Comenzarán con unha novedade este ano. Ás 11:30 da mañán organizan o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O prezo da inscripción desta carreira é de 10 euros. E logo xa, no mediodía, comenzando a tarde, será a primeira proba donde comenzarán os categoría élite, despois starters e así de xeito continuo. A Poseidon Race, lembren, como xa insistimos nelo, xa é considerada unha das probas máis completas e exixentes do panorama deste deporte en Europa, especialmente na categoría élite. Dende os seus comenzos xa foi un éxito con 4 edicións donde todas elas superaron as 600 persoas. O seu mentor, Álvaro Sánchez, presidente da OCR Cerceda, destaca que, evidentemente, é bastante complexo elaborar, en este caso, pois organizar unha competición deste tipo con tanta xente e con tanto nivel, e que, sin a colaboración do Concello, sería totalmente imposible darlle o evento a magnitude que ten a día de hoxe. Por a súa parte, o Concello tamén aposta por este tipo de probas e de eventos que fomentan o deporte e que lle dan visibilidade a Cerceda. A proba, insistimos, é a Poseidon Race o día 31 de este mes de maio. Agora falámoslles dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que organiza o Concello de Cerceda. O próximo 17 de maio se celebra o Día das Letras Galegas, que este ano ten como protagonistas a Cerceda, entre outros concellos, xa que a Real Academia Galega decidiu quen vai a recibir o homenaxe como parte do Día das Letras Galegas. O 17 de maio se dedicará ás cantareiras e a poesía popular oral.
A homenaxe estará personificada en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Eva Castiñeiras de Muxía, as pandereteiras de Mens, Prudencia Garrido a Meigende, Asunción Garrido a Meigende e Manuela Lema Villar de Malpica de Bergantiños. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na vila da Iglesia en Cerceda, son tía e sobriña, recibiron ese merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Temos a sorte de contar con moito material para lembrar a súa obra, como que difundiu o neto de Rosa, Richi Casás, de algunhas das 32 grabacións de Adolfina e de Rosa que recolleu e transmitiu Dorce Subar. Estas 32 grabacións están dispoñibles no Museo do Pobo Galego. O Concello programou para o venres 16, ás 6 da tarde, a colocación dunha placa na vila da Iglesia na honra ás nosas veciñas Adolfina e Rosa. Logo, ás 7 da tarde, no auditorio actuarán as nenas e nenos do Colexo da Silva, ca súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. As Ferreñas, o grupo de mociñas que leva o nome da obra, invocan as 7 cantareiras das letras para, a través de coplas, piques e réplicas áxiles e divertidas, reivindicar as voces de tantas mulleres que ao longo dos séculos foron as principais creadoras e transmisoras das cantiguas e con eses versos siguen dándolle vida á nosa poesía popular. Logo, o sábado 17, ás 11 da mañán, preséntase o mural no auditorio sobre as cantareiras e actuarán tamén as pandereteiras das Encrobas, que tocarán e cantarán algunhas das cantigas de Adolfina e de Rosa. Ás 12 do mediodía do sábado haberá un contacontos infantil chamado As Cantareiras, que precisamente o día do libro, se lles foi entregado ese libro nos colexos de Cerceda aos nenos de infantil, de primaria. O domingo 18, ás 12 do mediodía, haberá teatro coa obra Para todos os públicos, Agora que ven a noite, unha obra tamén baseada nun libro que se lle entregou o Día das Letras Galegas aos nenos e nenas da ESO, e tamén versa sobre as cantareiras. O venres día 23 tamén deste mes, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal, haberá a actuación de Richi Casás, que lembren, sobriño de estas cantareiras, ademais de músico e autor do libro Foliada na Vila. Ofrecerá o espectáculo 586 cantos, iniciativa do Museo do Pobo, que homenaxea todo aquel traballo de campo de Dorce Subar, que devolveu de par do académico Antón Santamarina, que tamén colaborou e que fructificaría no Cancioneiro Popular Galego editado pola Fundación Barría. A outra homenaxe, neste caso en vida, porque o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín, don Albino Verdía, tamén colaborador desta casa. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Decir que poden anotarse ou inscribirse a ese xantar, donde ademais do xantar, a base de pulpo, carne con postre e tamén inclúyese o agasallo, vai a ter lugar ese mismo día. O precio de 40 euros para os adultos e nenos de 20 euros. Logo pola tarde, a partir das 4:30, actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Falámoslles agora da renovación do DNI do pasaporte, que vai a ter lugar o próximo día 21 de maio. Decirlle que poden pedir cita para renovar o DNI ou por primeira vez renovar o pasaporte aquí en Cerceda o mércores día 21 de maio no Auditorio Municipal. A cita teñen que pedila nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa. Para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten alo menos 90 días para caducar. Hai que levar fotos recentes e a taxa para o DNI é de 12 euros. Para o pasaporte, que é novedade este ano, pois teñen que presentar un DNI sin caducar, fotos recentes e a taxa para renovar o pasaporte é de 30 euros. Falamos agora da planta de residuos textis de Sogama. O ano que ven vai a estar funcionando xa a nova planta pública de clasificación de residuos textis en Galicia,
Por primeira vez, Galicia vai a contar cunha planta pública para tratar residuos textis, unha instalación que se localizará no complexo medioambiental de Sogama e que ocupará 8.000 metros cadrados e terá unha capacidade inicial de 3.000 toneladas anuais, ampliable ata as 24.000. Foi adxudicada por 22,4 millóns de euros e entrará en funcionamento no segundo trimestre do ano 2026, é dicir, do ano que ven. Na súa primeira fase creará entre 16 e 30 empregos directos, priorizando a contratación de persoas con discapacidade ou en risco de exclusión social. O proxecto axudará a concellos e empresas do sector a cumplir coa normativa e reducir o uso do vertedoiro. Hoxe nos deportes nos paramos co queixas, como do que xa falamos longo estes últimas semanas, porque, ademais de estar facendo unha magnífica temporada, a falta de 2 xornadas para rematar a Liga conseguiu o ascenso matemático de categoría o quedar xa entre os 2 primeiros da Liga. Un gran logro, xa que ascendeu 2 temporadas consecutivas despois de pasar unha grave crisis. Ao final o Queixas renaceu e volve unha categoría na que xa estuvo fai anos. Un Queixas que agora está pendente de conseguir ser campeón de Liga. Para elo, última xornada de Liga, horario unificado, xogará este próximo domingo ás 6 da tarde en Dorneda. Válelle facer o mismo que faga o Sporting Coruñés e quedaría campeón de Liga. Mais adiante, xa o 7 de xuño, teñen unha festa dos socios para facer unha celebración conxunta. Pois hoxe nos imos a escoitar a protagonistas deste Queixas. En principio imos a escoitar o que falábamos co seu presidente, con Manolo Pereiro, que se amosaba satisfeito, evidentemente, aínda que recordaba o mal que se pasou no seu momento. Manolo Pereiro, que tal? Bos días. Pois moi ben, buenos días. Enhoraboa, porque hai que decirlo xa, sei que ainda non rematou a temporada, pero sí, matemáticamente, quedando 2 para rematar, estades de novo en primeira, algo que ti fai bastantes anos, cando xusto o primeiro ano que colleches o equipo, dixeches que ibas a conseguir, e conseguíchelo. Supoño que satisfeito. Bueno, hombre, moi satisfeito. O que dixen, creo que me viñen un pouquiño arriba naquel tempo, pero bueno, sí, a verdade é que conseguiuse, pois, gracias ao grupo que fomos conseguindo aí en Queixas, non? Que hubo que pasar malos momentos e vos, pero hubo máis malos que vos, non? Sí, nós tuvemos o ano este que baixamos a terceira, que a verdade é que foi un desastre en todos os aspectos, non? Tanto a nivel directivo, no cual, lógicamente, eu teño a miña culpa, como a nivel xogadores, o grupo non conseguimos facer un grupo entre eles, e, bueno, eso, pois, claro, a larga, xa sabes como é. Isto do fútbol non tira polo outro, e se non hai unión, non hai maneira de sacar un partido. E, bueno, pasou o que tiña que pasar. Apostaches por Pablo, evidentemente é un entrenador que sabe e coñece o Queixas moi ben e conseguiu subilo 2 anos consecutivos. Pablo é o noso entrenador, é da casa, empezou con eles de pequenos, conoces perfectamente, e non é só o fútbol, sabes? Hai que ter moita man izquierda, saber levar a xente. Pasou sempre que a juventud, se non te pos algo serio, pois tamén dá voltas, e Pablo eso consigo perfectamente. Eu considero da casa, con el eu a muerte, va. O presidente Manolo encargouse precisamente do importante que facer un grupo sexa bo ambiente, non? Sí, ese é o principal. Se non hai grupo, se non hai unión, pero como en toda a vida, se non hai unión non hai nada. Queda unha xornada, non sei cal é a túa sensación, se hai en Dorneda idevos a proclamar campeóns. Bueno, a miña sensación é que onte precisamente foron a entrenar tamén e tal, e os rapaces, pois, lógicamente queren ser campeóns. Pero, bueno, a miña sensación é que vamos a ser campeóns. Xa non é só o que dependamos de nós, é que o Sporting Coruñés, pois, oye, tamén pode pinchar, pode empatar. Claro, e dependendo do que faga el, pois, facémolo nós. Para elo deixades a festa para despois, porque de feito creo que tedes a festa dos socios organizada, non? Temos a festa, xa aproveito para dicirlo a toda a xente que queira apuntarse, o día 7 de junio, como sempre, ali na Revolta, o ano pasado non houve queixa. A ver este. Pois Manolo Pereiro, muitísimas gracias e enhoraboa de novo, e volveremos a falar, porque quedamos pendentes de ser campeóns ou non, pero o traballo máis importante xa está feito. Moitas gracias e enhoraboa. Gracias a ti, seamos ou non campeóns, falamos igual. Moitas gracias. Miquel, que tal? Bos días.
Buenos días. Bueno, antes de nada, enhoraboa, como homo de fútbol que eres, que bonito é cando se gana, non? Sí, tuvemos este ano, vamos estar contentos tamén, hai 2 anos que descendemos a terceira, pero Sí. bueno, este ano volvemos a subir. Que acordaste perfectamente o éxito que conseguiches levando o equipo humilde como erades vos hasta a primeira, disputar nesa categoría varias temporadas e logo, pois eses descensos onde chegaches a incluso a ter problemas para conseguir xogadores e conseguiches levantarvos con 2 ascensos consecutivos. Eso é complicado, ti ben o sabes, non? Sí, complicado, xa non eran os xogadores máis. Acórdomo ese ano, unha semana antes de inscribir o equipo, non tiñamos nin directiva, que foi cando comencemos ao que está ahora, a Manolo Freiro. Se digo, unha semana antes non había nin xogadores, nin directiva, nin nada, vamos a punto de desaparecer. E conseguiches a Manolo tirou de vos, ti tiraches do resto de compañeros, supoño, os veteranos, foches unha peza fundamental, non só facendo grupo, sino despois dando callo tamén, non? Sí, hoxe mesmo é o que se ve reflejado, vamos, que temos unha directiva moi familiar e os xogadores tamén, un grupo fichajes que fixemos, como a Gonzalo, como a Rodri, moita xente que veu que, bueno, somos amigos hoxe mesmo. Bueno, recuperaches a Pablo, que tamén é importante, non? Que é un entrenador casi un cholo sumiano de queixas. Sí, algo debe ter, porque cada vez que ven, algo consigo. Nada máis e nada menos que 2 ascensos consecutivos, estades peleando contra Sadas, Brexolemas, Imperator, equipo máis caché, pero que ao final lle pasachedes a todos por enriba. Sí, que as lesións que tuvemos tamén. Que tamén, e lesións e expulsións tamén, e tu eches handicaps importantes. Sí, expulsións e lesións como a de Fariña, Antón, xogadores que para esta liga son moi bons xogadores. Tuvemos media temporada sin eles. O sea, máis mérito todavía. Na parte deportiva, o que é a temporada, a verdade é que comenzachedes con 2 derrotas consecutivas, un empate, titubeando, pero logo enganchaches unha regularidade, chegaches a estar nos últimos 15 partidos con tan só pois unha derrota e 2 empates. Sí, despois antes da derrota do Sada, levábamos 12 partidos sin perder. 5 vitorias consecutivas, 4 consecutivas, eso vos levou a quedando 2 xornadas para rematar a liga, levouvos a conseguir o ascenso. Agora queda o campeonato, que supoño que vos fará ilusión tamén, non? Ir a Dorneda e conseguir a victoria ou o mismo que faga o Sporting Coruñés. Sí, está claro que imos ir ahora que estamos aí, imos ir por ganar, vamos, ganar o campeonato moito mellor. E logo celebralo, porque se algo fai o Queixas ese grupo, xa creo que tedes xa preparada a festa dos socios, non? Sí, temos a festa dos socios, o 7 de junio. Que aí xa será... Este domingo, se ganamos para celebralo, teremos que parar algo de celebrar, que o fíjado todos estrupiado. Supoño que paraches un poquinho para xogar este partido, non? O ides a chegar ainda celebrando. No, xa antes estivemos entrenando e agora hai que centrarse este domingo, que é o último partido, e despois se festejará o día do socio. Moi ben. Pois, Micael, gracias por atendernos de novo en Noraboa e con aí consigades o campeonato, que creemos todos que así vai a ser. Volveremos a falar da festa e de todo o que é o éxito do Queixas. Gracias, Micael. Veña, moitas gracias. Chao. Pablo, que tal? Bos días. Hola, bons días. Enhoraboa, e supoño que nestes intres estás vivindo o máis bonito do fútbol, non? Que son conseguir éxito. E a cara dulce, pero bueno, non sempre é así. E facemos un repaso, pois veches o Queixas como para volver a levantar a un Queixas que estaba a piques de desaparecer, e ao final o que conseguiu Pablo, parte deportiva, levantar o Queixas e conseguir 2 ascensos consecutivos. E como me decías antes de comenzar, xa viñas de ascender o Ordes B e levas 3 temporadas de éxito continuo. Sí, bueno, pero eso sin os xogadores é imposible. O ali poño as miñas ideas, pero si os xogadores que son os actores principales non corren, non o dan todo, nin Pablo, nin Villa, nin quen se poña aí faría nada. Evidentemente, todo é un conxunto de cousas, directiva, xogadores, adestrador, pero algo ten que ter Pablo para conseguir, porque sabemos o difícil que é en calquera categoría estar na parte alta, ainda que teñas un bo equipo, hai que ter algo máis, evidentemente orden, disciplina, regularidade, que hubo malos e bons momentos, non? E tes que pelexar con unha plantilla evidentemente non profesional, a que tes que ter contenta e a vez tes que ter a intención, non? Tentas que estén todos enchufados, é complicado, porque todos temos os nosos egos, a maioría pensa que teñen que xogar, ti e eu xogamos algo a isto, e sabemos que cando non xogábamos, pois estabas encabronado, e bueno, intentas leválo da mellor forma posible, hai rapaz que contenden, outros que non, isto é unha relación, son 10 meses traballando, e non entrenar, é o que distinto, son profesionales, os que están a turnos, os entrenamientos a veces non tes a xente que esperas, porque o número non é o correcto,
pero bueno, a base de traballo, a verdad que traballaron como cabróns e merecen este premio. Na parte deportiva, en canto a temporada, empezachedes con 2 derrotas, un empate, pero logo xa colleches unha marcha, chegaches a ter 10 partidos consecutivos sin perder, nos últimos 15 solo perdeches un encontro, empatachedes 2. Sí, a verdad que, bueno, que perdemos, o primeiro que perdemos na casa non contábamos, pero sí. Fomos a Coruña a primeira jornada tamén con expulsións. A verdade que cando vamos a Coruña cóstanos, porque, bueno, todo o mundo, os da montaña, sí. Sabemos como nos tratan ali, os datos están aí, fomos sacando partidos. Con lesións importantes, sí. Tuvemos bastante lesións. A verdade que rapaces que ao millor estaban un pouco máis hacia atrás, pues deron un paso adiante, e foi moi importante, porque, claro, o fútbol sempre se fala dos que marcan os goles e tal, xa só a xente que ven a entrenar e se emplea a fondo, pues fai que melloren os outros, e a mellor non disfrutan dos minutos que o mellor querría darlle, pero o fútbol é así, está montado de moito tempo, pero son tan importantes como os outros. En calquera caso, ides a quedar por arriba de equipos históricos como Osada, con Perator, o Brexolema. E contas con isto xa a empezar a temporada? Con humildade, pero a mí sempre me gusta mirar hacia arriba. Despois hai que ser realista, evidentemente. Depende da liga que estés, tens que marcar uns objetivos que sean realistas, pero eu sí que quería estar arriba. Eso foi o que nos falamos ao principio de temporada. Aparte, este ano ascendían 2, pero había 3 que se metían na fase. E, bueno, o primeiro objetivo era meterse na fase, porque, bueno, era entre os 5 primeiros. Complicado. E despois, claro, se se daba para estar entre os 2 primeiros, pois moito mellor. Ao final, 12, foron fallando, nós fomos aguantando a duras penas, a días merecendo, outros días non, pero sempre con moito traballo, bueno, ao final sonou a flauta. Para rematar, supoño que te fará ilusión po ano xogar en primeira, ou ainda tes que falalo co presidente? O Queixas vai xogar en primeira, eu bueno, que reiniciarme. E ver a vida personal, non? Non pensalo, sí, a verdad que sí que é moi bonito ahora este mes de maio, por como se nos está dando, tamén hubo moito desgaste, a ver, se en breve tomamos unha decisión, pero a día de hoxe está todo, no aire. A relación evidentemente con Manolo é buenísima, pero eu, como lle dixen ainda onte, non me quero nin engañar eu, nin quero engañar ao que se sigo a tope, despois os resultados serán os que sean, pero con toda a dedicación, bueno, a cabeza, a verdade, que agora ten unha falta de descansar bastante grande. Pois seguimos a rematar co tempo, que nos din as previsións do tempo para este xoves, para mañán, é que as altas presións se van a mover cara ao norte, permitindo a entrada de aire frío en altura. Seguiremos con circulación do nordés, pero cun aumento da inestabilidade atmosférica. Agardamos así mañán ceus anubrados, con chubascos treboentos pola tarde. Serán menos probables canto máis ao norte de Galicia, e as temperaturas non terán cambios significativos, con lixeiros ascensos das mínimas. En canto aos ventos, pois empezarán sendo frouxos do nordés pola mañán, pero irán aumentando a moderados pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.